Son un calcetín. E como calquera outro. Todos somos diferentes. De raias, de algodón, de cores. Pero eles teñen algo en común. Todos teñen parella. Todos menos eu. E como dixen, chámome Peugo, o calcetín melenudo. É Peugo, o calcetín máis melenudo. El vive como lle pega, e se quere tocar trompeta. El vive como lle pega, e se quere tocar trompeta. Eu tiña parella, pero facíame sufrir, e a miña amiga a lavadora Ramona apartouna de min. Tragouna. E aquela parella desapareceu. Agora non teño parella. É Peugo, o calcetín máis melenudo. El vive como lle pega e o se quere tocar trompeta. El vive como lle pega e o se quere tocar trompeta. Agora que non tiña parella, me notaba raro. Mireime e tiña un furado. Se ninguén se encarga de arranxalo, o furado medra e pode chegar a desaparecer. Pero iso non podía acontecer. A miña sorte foi atopar unha dona creativa que me soubo sacar partido e emparellar cun distinto, xa que sempre hai un roto para un descosido. El é Peugo, o calcetín máis melenudo. Como lle pega, e se quere tocar trompeta. Que vive, como lle pega, e se quere tocar trompeta. Agora non estou só. Somos dúas desparellas, teño alguén que me respecta e vivimos como nos peta. Colarín colorado, este conto está rematado. E colorín colorado, este cuento se ha rematado.